noite a lúa non che ha de facer mal, nin polo día te vai queimar o sol. Ergo os meus ollos cara aos montes, de onde me vai vir a axuda, vai me vir do Señor Deus, que fixo o ceo e mai na terra, vai me vir do Señor Deus, que fixo o ceo e mai na terra. No nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amén. Que o Señor está con todos vós. Nesta tarde chuviosa, vísperas da gran festa vocacional de San José, Día do Pai, Día do Seminario, vimos a nosa parroquia a celebrar esta Eucaristía en memoria dun sacerdote, dun irmán, daquel que puxo a andar con moita xente moza e adulta naqueles tempos esta parroquia, entre outras cousas. Hoxe rezamos, agradecemos que o temos presente, acompañando tamén aquí os seus tres irmáns, as súas sobriñas e sobriños, cos pascueiros de onte e de hoxe, cos airiños de sempre, cos sacerdotes de onte e algún de hoxe, cos alumnos dos institutos onde el deu clase de religión, con xente de Villa García, de Santa María, de Pontevedra, de Cutián da Coruña, todos xuntos hoxe, rezando por quen presidiu aquí moitas veces a Eucaristía. As últimas, o 31 de agosto, recordando o seu 70 aniversario, iniciativa de Airiños, e tamén as festas da Xunqueira, o sábado 26 de maio. Tendo en conta todo eso, rezamos xa pedindo perdón a Deus de aqueles pecados. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante vosotros, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión, por mi culpa, por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María siempre Virgen, a los ángeles, a los santos y a vosotros, hermanos, que interpretáis conmigo ante Dios nuestro Señor. Deus é bon, ten misericordia de nós, perdoa sempre os nosos pecados e nos leva a vida eterna. Amén. Señor, ten piedade de nós. Señor, ten piedade de nós. Cristo, ten